Rianxo débelle moito, pero Castelao tamén a Rianxo, non? Era un home querido. Hai moito, sí. Aí Danieliño na casa, todos os que vivíamos. Aí máis que ninguén. Hai moitísima xente, miles de persoas que non saben a letra do himno, pero a rianxeira todo o mundo é capaz de facela. É unha canción dedicada xustamente a Castelao, non? Hai en Rianxo unha rúa. Esta é a Rúa de Abaixo. Unha rúa que en apenas 100 metros acolle a casa de Manuel Antonio, a casa de Castelao e a casa de Rafael Dieste. Aí está a casa de Dieste, este é a de Castelao. Dieste, Castelao. Pola fiestra baldeira, pois comunicábanse e dábanse recados. E a través destas fiestras, estando aquí no 1950, nos primeiros días, no 49 e 50, a gran poeta nacional uruguaya Ester de Cáceres, pois a irmán de Castelao, Josefina, comunicoulle, recibían un cablegrama e acaba de morrer o noso irmán e demais. E ela inmediatamente comunicoulle a Argentina, todo a través xustamente das fiestras, non? Contase que as familias verían con moi bons ollos que Castelao casase ca irmá de Dieste, o Legarita, pero Castelao acabou casando cunha muller da Estrada que coñeceu cando estudaba en Santiago. Ela ao final casou con Virxinia, efectivamente, e para a primeira vez que viñeron, pois foi en tren hasta Vilagarcía, de Vilagarcía colleron o barco e chegaron aquí ao porto de Rianxo. Cando viu chegar a parella, conta a lenda, o Legarita Dieste levou fonda impresión. Deixou de falar e, bueno, non volveu a recuperar a fala en toda a súa vida, morreu con 80 e tantos anos. Naquel Rianxo de principios de século, Castelao exerce uns anos de médico e comeza a criticar o caciquismo local. Aquí aprendeu a utilizar a arte políticamente, é dicir, as primeiras caricaturas políticas satíricas son as que publica no Barbero Municipal, en el Barbero Municipal. Descobre entón o poder da caricatura. Rianxo, a principios de século, tiña un índice de analfabetismo superior ao 70%, pero, sin embargo, a caricatura entendía a todo o mundo. Decátase do mundo que se lle abre aí, non? Cantidad de cousas de Castelao, os contos de retrincos, etc., son personaxes perfectamente identificables con Rianxo, non? Poucos anos antes de morrer no exilio, Castelao recibe a canción. Estrenan a canción que lle compoñen cando el regresa justamente a Buenos Aires. E cando el baixa do barco interpreta o coro casi todo de rianxeiros, a maioría, e agasallan a Castelao rianxeira, non? Mesmo estando ausente, Castelao estivo sempre presente.